ler un fragmento de Casa Arriba. Eu, señora, aínda que ultimamente tiven que facer de froiteiro, arxina fun sempre, desde un principio no que se perden brétemas a miña memoria. E por arxina me teño. Deste oficio vivín ata que os tempos foron acabando con todo o natural deseo, que non hai outro labor máis fermoso no mundo que a arte de labrar a pedra. A golpe de buxarda, pico ou cicel, nun compás de po e muxicas cantarinas. Vai, pedra, pedriña, vai, vai, pedra, pedriña, vai, e vai, e vai, ala vai, e vai, abalou. A ninguén podo contar, que ninguén o creería, que muriei nas obras de fábrica de incontáveis cibas, a maioría granxanas, así como nos máis importantes monumentos da nosa terra, como na mesma Santa Comba de Bande, no mosteiro de San Pedro de Rocas ou na Catedral de Santiago, por referir só algúns. Igrexa grandiosa, por certo, esta da cidade do Apóstolo, a que volvo cada ano xubilar, tan só por acariñar con estas miñas mans algunhas das innumeráveis canterías que teño labrado. Citas xa na Torre da Carraca, xa no Cruceiro, xa no Coro, xa no Claustro, xa na fachada que agora chaman do Obradoiro e que nós dicíamos do Hospital. E muriei sempre formando parte da cuadrilla do mestre Ruibal de Moraña, exixente no traballo, mais logo do abalou, farrista como calquera. En tempos do mestre Mateo, aínda participou con todos nós, vellouqueiro e todo como ía xa, naquela tolaxada de mozotes que a piques estivo de costarnos excomuñón e cadea. Alonxados alí das nosas mulleres como estábamos, e escaseando naquel santo lugar de frades, artesáns, peregrinos e cregos como escaseaban, alguén dos nosos, creo recordar que o Cachote, atreveuse a ir unha noite de xeada, supoño que a afrouxar as tripas, ao pórtico onde Mateo e máis os seus daban fábrica con grande segredo, que ocultaban a obra con xigantescas teas de estopa da vista da xente. Resulta que, esquivando andamios, cabaletes, columnas e demais, acabou batendo en sombras, logo de ben voltas dar, as apalpadas cunha santa de pedra de redondos bultos, formando figura bringuela e donda que o fixo entrar rápida e doadamente en fervenzas. Sen poderse conter, desfogou nela gozoso por varias veces. Naquel santo burgo de home cinzado, natural foi que volvese a seguinte noite, e a outra, e máis as que a esta seguiron. Entre idas e voltas, fuxicadelas e demais, acabou ideando o negocio de guiarnos en riola alí a todos os da cuadrilla por 6 reás de vellón por cabeza, coa promesa de que daríamos satisfacción ás nosas raxeiras. E así mesmo foi. E tanto demos en tomar maiormente os días de cobro, que cadraba en sábado, pois ben se coidou o condenado compañeiro de manter en secreto o camiño e dese xeito seguir a sacar proveito de nós, que axiña collemos bezo, fora polas ardencias de arripuiñar con femia, fora polo xeitosiña que a virxe aquela resultaba,
fora por ambas as dúas cousas, que ser non éramos de pedra, abofellas. Ben que nos tiraba a pasar por ela, pola pedra, ben, polo que as resultas de tanto nela todos dar, arreo e achou, non foi ningunha sorpresa que acabáramos por empreñala. Descubrira o que levaba a conta das lúas, o notarlle a falta, e nós de arreconchegamento en arreconchegamento, tamén llo fomos percibindo o sentir como hinchaba de ventre. Os gregos non tardaron en decatarse do que acontecía e de contado puxeron vixiantes que se non chega a ser pola toseira dun dos cans cos que eles aquela noite moura nos agardaban e que nos fixo fuxir espaventados, maldito como nos cachaban ali a todos, e de seguro que antes da fuchicada, que sería o malo. Aínda que o peor foi que se nos acabou o desfogueteo. E a pobre Santiña, coitada, diz que o coengo fabriqueiro obrigou a abortar a golpe de cicel, mandando despois rebaixarlle o ventre o seu e pulirlle con fino asmeril para que non lle ficase sinal nin mácula. Algo por iso quedoulle, o que non son esas cousas que, como notar, aínda se lle nota unha amiguiña, hoxe en día, sabéndollo mirar. Pero, a dicir verdade, o que máis nos amolou non foi que nos deixasen sen esparcemento ou poñer xa dende aquela en diante gardas de seguido, que fodeunos, senón ter o coñecemento por boca dun axudante de imaxineiro de que non foramos nós os causantes do empreñe, non, que seica foi un santo de pau que había por ali nunha sancristía. O que son as cousas, comentara, para que vexades, do que o rapaz estaba totalmente certo, xuraba, porque fora xusto el mesmo encargado de lle prestar axudo ao oficial que lle ia a meter a gubia o santo para castralo, seguindo as ordes tallantes do fabriqueiro. E dis que non fora preciso, que xa a couza lles aforrara o traballo. Tal nolo perxurou que non nos deixou con dúbidas, aínda que xamais soubemos de que santo en cuestión se trataba. Sempre que alabou, cada ano santo, boto unhas olladas polos recantos por ver de descubrilo, mais decote en van. E quizáis sexa así mellor, que tampouco convén andar por aí laretando, nin isto nin estoutro. Moitas veces compre que os segredos vayan esmorecendo ata desaparecer, sen que memoria deles fique, pois hai certas vergoñas que deben taparse. Non lle parece? E agora vou ler un fragmento de O son da buguina. O mar, sempre o mar da Torre de Hércules, o mesmo mar de New York, do porto tantas veces percorrido, tantas veces, o mesmo mar que calá se movía en liberdade. As mesmas augas que van e veñen, sempre as mesmas augas que trouxeron a ela por derradeira vez a trouxeron, as mesmas que sobrevoei, as mesmas ondas que veñen, ondas que esboufan,
ondas de escuma que se achegan, achéganse e todo anegan, de sangue. Todo, ondas de sangue, afógome en sangue, ondas empurranse en tregua a barca sen retorno, a barca do barqueiro, a barca que a min me leva, o mar de caracola. Antes arrolaba os meus soños e agora que me deixa dormir, non durmo. Vexo o aló, moi lonxe, alumiñando coa súa escuma a estatua da liberdade e abrazando con paixón a illa de Manhattan. Aló,